Otra semana más, ya son cuatro, cuatro programas, cuatro semanas eh, de meque meques, de, de, de meke sherto de, eh, de, de movidas meque meques. Eh o o día anterior, na bueno, semana anterior non dábamos crédito a que estivesemos xa tres programas. E eh, onde non hai eh, tres, non hai catro. E eh, non hai catro, eh, eh <laughs> e hoxe hai que dicir, porque a xente que nos estás coitando non o pode apreciar, pero eh Xubi ten Un corte de cabello muy, muy bonito. Radical. Eh, no, es muy bonito. Pero, o sea, nunca he cortado pelo así. ¿no? Nunca. No, eh, Quédale que muy bien. Ahí, este gracias, estilo. hombre. Sí. No, es, fraco, sí, sí, es una casa, ¿eh? Operación. Sí, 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 la caseira. Pues tengo que decir que si no no, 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 <laughs> Es un mítico complicado que parece que os hago. Que es muy fácil, fácil hacerlo a otra gente, pero hacerlo a una misma persona. É moi complicado. É que pero, xui... a verdade é un acabado así, xui... eu contaba máis degradado, plan, parecía máis un pouco máis estandarizado, pero dixen, "Venga, un golpe máis radical." Así no, pero que... como teso así o pelo encarabelado, encarabelado en como se di, encaravelado, eh, e eh, que che, che moi ben, teño que decir que che queda moi moi ben. A ver, no momento me recordaba un pouco a Justin Timberlake na época de NSYNC, <laughs> ou este rollo que parece que no, teño unha no. lasaña na cabeza, no, no. pero Logo me pese a ver máis no espello e dixen, "Ma, nin tan mal, eh. no, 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 eh. no hai que. Eh, decir. tanto Miguel como eu eh check a o cabelo máis bonito deste estudo agora mesmo, Ay, así gracias. que nada, no, no, non pode ser. Ay. E nada, como xa vos dicía, pois pues, outro outra semana máis, eh, bueno, eu creo que veñen sorpresas neste programa tamén. O xe, va a ver de todo, eh. Podemos empezar porque nos contes porque chegaches tarde. Si, sí, a ver, eh, hoxe está sendo un día moi movido, eh, tiña moito rollo no traballo, Multáronme tamén, e eh, pois pues se tive que parar un momento. Eh, Tías que seguir, en plan por... Por lo que es que me que hay que superar los controles, E eh, eh, pasar no, de todo, eh, no, no fui de, eh, velocidade, de velocidad, no, no, no fui de velocidad, pero eh eu recoñezo cando un fai mal en esta ocasión, pois pues, é verdade que non siguen as normas que hai que seguir. Eh, o Concello de Santiago moi amablemente me, me sancionou. Radar eh, móvil, má... No, fui, fui por non andar poñendo ticket, por andar a mil Cando aparca o coche, eh, dis, teño moitas cousas que facer." Mar, bulo, xa, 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 pero bueno, a xente que nos escuita eh, recordade sempre poñer o tique porque no, non perdoan non perdoan, eh, exacto e se non pagas antes de 71 horas eh, mm. multa de 60 euros eh, posiblemente as que llevan que era Miguel por, 71, por ah, o concello do o, de 72, en plan 71 71 exacto. horas eu cas que leva eh, levo en Pontevedra xa paguei a iluminación dunha calle Pois, <laughs> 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 pues, pues, nada, eh, o falando, alumbrado de Vigo, falaches. falando, fal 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 falando de Eh, sancións municipais eh, comenzamos a coexercito meque meque <laughs> E que esta semana está sendo super noticia pois pues, un, un novidón no do musical no do musical que non lle gusta a Xubi porque cando escoite vai a decir, vai botar as más a cabeza e é que as tan xugueiras van a presentarse o candidatanse a Eurovisión Que te parece, Xubi? A mí, Sí. Oh, oh, ti a... amigo, amigo de Eurovisión non es. No, pero eh, bueno, pero viví moitas experiencias de Eurovisión, home, oh, vivilas, bueno. Vi moitas galas e eh, edicións, tamén cando se presentou Raúl. Oh. pero tanto ti, que pero ti vias intentou volver a meterse <laughs> en Eurovisión. Pero ti vias eh, todas as cancións ou eras da xente que só so espera o o momento España. Sí, o... o, no, no, os momentos finais das puntuacións. Eh, a 12 estoy... points. go To... Home, era a chicha sabes, en plan é como ver un partido de fútbol, ao que prefires ver cinco minutos resumido, prefiro ver os cinco minutos resumidos, non quero ver comerme sí. 90 o sea, minutos uno, de un balón. Se me queres un eh, pouco de fútbol, eh, pero xa ver aí a bola paseando todo o rato aí facendo 24 km de o balón por aí paseando sen lanzar a portería ni nada. É verdade que antes das votacións sempre fan un mini resumo con uns segundos de cada canción, é hmm. eh, verdade que aí xa che pon, bueno, xa xa che o resumo. Máis gente ¿Alguna vez fiché en algún ciclo de meter, en plan, de día de, va, quedamos para ver Eurovisión? Tomar los oh. cacharros, eh, verlo de fondo ahí eh, decir, va, esta canción... Tengo que admitir que Última edición me moló, güey. Me que con una canción de, no sé, un rockero así, los italianos, ah, este. Sí, sí, ah, sí, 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 No sé cómo pero me molaba. Muy ochentero, ¿no? Bueno, era un, un rifeo sí. así, entre muy cañero... Hm, eh así setenteiro. Bueno, non sei, rifeos así. Pois, mal, pois eu veño a falar de, pois veño de falar de Eurovisión porque as Tanxogueiras teñen un tema eh chulísimo que vos vou a a ensinar agora. <coughs> pois pues con este temazo se van as Tanxogueiras a presentar a Eurovisión. Non sei sé si se se os, si os des antes eu escoitei cousas anxueiras, pero en concreto este tema, non, aunque hai cousas que me parecen que son parecidas. Como okay. sí. okay. okay. <laughs> que? que o si. Sea, eh, <laughs> <laughs> no, o que? O que? o sea, que lle podo pasar este programa e vante xulgar. o que, o que quero decir é que son moi recoñecibles hmm. con todo o que ten iso. E hai cousas que eu vexo nas cancións que, que me soan, que se... Hmm, hmm. repeticións, pues, esquemas musicais... Pois a mí, deste de, de tema é o que menos me parece de todos os trabalhos que fixeron anteriormente. O sea, o máis distinto de todo Eu, días. eu diría que sí Home, pensa que Eurovisión O final tamén terá que tirarse a un Público objetivo, entre comillas É dicir, está me Na, pero Non creo que fixera Home, pero... Eh, Non é que xa o cambio que diron agora con este último disco Xa este sobre producción de baixos e graves Este percutivo así máis tun, tacun, tan, tan, Un pouco así Pois obviamente para presentar a Eurovision Haberá un círculo A ver, Mira que houve grupazos como Lordi. Eh, si, foi o meu primeiro disco. Ese foi o meu primeiro disco Lordi. <coughs> eh, bueno, depois falamos de Lordi. O tema é que eh, quería saber eh que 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 tan eurofan sodes e eh, bueno, comentarvos unhas cousiñas de Eurovisión. Eh, eh nada, quería saber eh se si sabíades, bueno, controlabades un poquiño como iba o o pues esta plataforma que celebra Por suposto eh, Ti consideraste un experto, mellor. Mais que vos Podería poderías... ah, sí, sí, Mira que non sei Nunca vin Eurovisión con vos Ni sei cantos a veces <laughs> nada, Pero, pero, pero podere... ollos Ahora mesmo Podería dicir Por exemplo Cal é o país Que máis veces gañou eh, eh, Azerbaiyán No <risa> <risa> pero, pero é un país Que non te imaginas Suecia No Uf, Georgia. Eh, Georgia. Suecia é un dos que máis Georgia, pero Georgia. No e Portugal. Eu cando, non, eu cando, cando cando, cando vin descubrin, non pode ser. O país que máis veces gañou Pero Eurovisión. o invadiron algunha vez ese país? Eh, bueno, hubo unha época en que estuveron invadidos fame, sí. eh, <laughs> e hubo fame, si. Eh, é Irlanda. É o país que máis veces gañou Hostia, Eurovisión na vida, diría. É dos países que sempre quedaron máis veces últimos. É por el whisky. Que <laughs> por o de... dos, eles motivaron a O país que máis veces quedou de, de último posto, e ainda que parece que España sempre queda pro final, hai un país que sempre o supera, é tamén un país nórdico e é Noruega. Que tampouco pensaría, pero claro, non hai que confundir os países nórdicos, Noruega o Black metal é o que ten. É o que menos querido, é dicir Finlandia, Suecia, como sa... menos querido, porque porque está máis arriba. U... primeiro, porque non xa non forma parte da Unión Europea. Okay, no. <laughs> no home, eh, esta clase de xeografía é eh, Xa non está na Unión Europea Noruega. Nunca estivo, ten tratados eh, internacionais, pero. Ah. No. Eh, bueno, vamos deixar a clase de xeografía. Mima, vou deixar o programa porque é <laughs> eh, vo, <e> a... <laughs> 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 Eu pensei que estaba na Unión Europea, <laughs> <laughs> Vou vos a contar unhas curiosidades. <ríe> <ríe> e de de Eurovisión é que eh no 1969, no ano 1969, celébrase Eurovisión en España despois de que... Te... Gañará, la, la, la. Mas se si el gañará, co seu famoso la, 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 despois ay, de ay. que Serrat se negara a, pues, a cantar en castelán, eu quería facelo en catalán. Que agora, claro, se as tanxueiras van en galego, sería a primeira vez na historia que iría unha canción en galego e do, do estado unha lingua diferente ao español. Pero, eh, cando acaban as votacións, nese ano 69, Francia, España, Reino Unido e os Países Baixos, Holanda, que como prefiren, quedan empatados 18 puntos cada un. E chega unha movida, supermovida, e é que ninguén sabía que facer, porque ninguén pensara que iba a haber un empate algunha vez en Eurovisión. Claro. E, e hubo catro gañadores. É como votaban. O sea, había un xurado porque non había SMS. Claro. Non había un antes palabra... Había, antes había xurados por países que decidían que engañaban Claro, un consenso un, musical. Exactamente un consenso O Bilderberg da música. Mi <laughs> má. E, en lugar de, bueno, de seguir, Bueno bueno, cos catro gañadores, fixos unha votación e, ao final, gañou Holanda e celebrou en Amsterdam 1979. Outra curiosidade de Eurovisión é que esa famosa e reconhecible himno, non que cando comeza eh, Eurovisión, eh pois pues que vemos así como moi moi moderno, moi moi de orquesta, moi farándula. Si, sí. chamou así. Pois resulta que era un himno relixioso do século 16 oh. que se rescata cando se crea pues, a unión eh, eh, De radiofónica e televisiva de Europa. e Deciden, bueno, pois pues, estaban creando himnos a Tuttiplen, pois pues, bueno, Abracemos a Europa. Pois, pues, coñe, collemos ese ese himno tamén. E eh ora eh tamén como expertos en en queríamos de eh, preguntar cal credes, non me mires a follas, <laughs> eh cal credes que o país que máis puntos conseguiu na historia. Máis puntos. Máis puntos, é dicir, un artista que chegou ali, plantou salindo no escenario e ao final foi o que máis puntos acadou de toda a historia Eh, o portugués este que tiña problemas. Correcto, que tiña problemas. <laughs> <laughs> eh, sí, Salvador Sobral. <laughs> sí, o pobre home tiña un problema de corazón que grazas a Deus xa está moito mellor. E eh, si, sí, conseguiu 758 puntos, o maior récord na historia de de Eurovisión co seu tema Amar amar pelos dois. Eh, en cambio, o que menos puntos conseguiu na historia é eh, como non os nosos pobres amigos noruegos eh, acumulan a, as derrotas, pero tamén en puntuación. E iso, eh, o que falaba antes eh, Xubi, para mí un dos temazos de Eurovisión que tamén a mí me descubriu foi Lordi Esos mm. que podía ser heavy metal eh, un sí, máis bueno, ainda Si, sí, má, má, máis, heavy metal así porque tamén tiñe un rollo, bueno, non, non tan popero pero era un pouco máis animado obviamente podía ser máis metal ou así como máis, hmm. traña máis tralla Pero bastante agradables, finlandeses. Y no, no eh, sé, volveron si... ahora, ¿eh? Claro que, que sacar un proyecto ahora. ¿Qué de... proyecto? Sacaron 7 discos. Sí, sí, sí. 7 el... discos de golpe. De golpe, así decir, a la veña. Como le llaman Lord Division? No. <laughs> pero tengo algo así, Lord Infinity o algo así, como fueran estas pelis de Marvel, pero en versión Lord. Y ahora hay un montón de desgloses ahí. Total, Pero sacaron ahí un batiburrillo de discos a la veña. O confinamiento o vimos producir muy bien, como Ava. Sí, outra, é verdade, outra por, gran banda de Eurovisión. É verdade, eh, outra gran banda que están, bueno, sempre falamos da nostalgia e este grupo pois pues, está tirando ao máximo, o se a xente que teña eh, TikTok verá que Ava en TikTok está arrasando e se está adaptando a estos formatos e eh, triunfando entre a xente máis máis Como Os mesmos programas. Os mesmos de George Lucas, <laughs> eh, son os mesmos que o que fixeron a Leia en 3D, son os mesmo equipo, eh. ¿Ah, ¿sí? sí? Sí, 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 en serio, sí, yo investigué Ah, ¿qué, qué, qué es? Esto que... es real, es un dato real No, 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 es real, eh. que se investigue obviamente, esos hologramas casi Sí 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 que nos vemos actuando como si fueran, en plan, seguimos infinitamente vivas qué, pois. qué fuerte. Me tengo aquí una información de última hora en Noruega que me fai quedar un poco mayor Vale, a ver, qué vale. Eh, a ver, eh, <laughs> ten un tratado Ten tratados. <laughs> ten cosas, sí. Ten tratados que no pertenecen a la Unión Europea no. A Suiza ten tratados con la Unión Europea no, Pero No hemos estado miembro de la Unión Europea Correcto, ya está pero, pero, pero Noruega es necesario eh, para adoptar eh, o 20% de los actos jurídicos que transcorren en Unión europea, eh, porque está, creo que está dentro del espacio económico europeo, según uh -huh. estuve leyendo aquí en Wikipedia. <laughs> eh, fiable, y también claro. pertenece a eh, asociación europea de libre comercio, con lo cual está metida. até trancas, non no é importante que Suiza no tema, tamén está no metida tema, a estas trancas en no un, tema, un país da Unión Europea. E vexo por aquí que en 2003 fixeron unha consulta e un 65% queren estar dentro. Queren estar dentro, pero agora, ultimamente, ganan ao contrario, agora está o 60% que non queren. A ver, isto non é un tema gracioso Ni divertido que a xente lle poida interesar, pero bueno, eh, non eh, no se mete, non no se meten por la cota pesqueira, <laughs> que é o que a eles non lles interesa en absoluto que a Unión Europea lle recortaría igual que nos recortaron a nós e por iso eh hmm. pois pues, temos tantos problemas polo polo norte de Lugo. Vale. Eh bueno, eh deixamos a a Noruega e a cota pesqueira e eh, a PAC e eh, todas estas vainas e eh, seguimos co exército eh, meque meque e agora deixamos vos. Ah, xa está. Xa ah, está, no, pero no. a ver como bueno, confiamos ver en Tanxungeiras, polo menos que hai cantidad en plan presentación o sea, o... defende un pouco o proxecto, non? De de Tanxungeiras. Ti si estás con Para a a a Junior tamén, que foi unha edición moi única si tamén, consigo, eh. Si consigo, España consigo. He de hablar con ellas. Si consigo, que por lo menos entren 5 minutos de llamada eh, telefónica, ya otro día eh, defienden ellas a su candidatura. Ah, bueno, eh, vale. las de convidad, hasta Pues si quieren venir aquí, eh. pues mandamos con alegría. El... Pues sí. Pues nada, eso, continuamos con. Que a me parece, o sea, me pare... Igual esto es polémico, esto es polémico, igual lo que voy a decir <laughs> ahora. Igual es mejor que no me diga ¿Ti qué dices? Eh, no lo no digas. Si vale, es polémico, mejor no Sí Sí, sí, ya está, ya está, no lo digo. Tío, dices que no, eres, pues un... de... eres el conductor del programa sí, sí, y eh, eh. si metes que... ¿Qué sí? o conte? <laughs> A ver, o conto non? Que si, o veña, ver, veña A de que nos pechen o programa no. Queres expoñerte a iso? Pe, pero unha recoleta de firmas e xa está O podemos te portar o podemos te portar, programa pero Podes pode sustituirme a, a A ver, E traer a alguien de Ames Porque eu non son de Ames Ti sí, reivindico moitas veces que si sí que vas marchar fora eh, A ver, eh, Nada, que a mí que desperto de Eurovisión, nada, o sea, O sea, iso polémico. Non no, que te creo que, que non teño de, de, de desperto en Eurovisión nada, pero por favor, o sea, non, non por eso o que vou dicir igual para que rebaixalo un pouco, ¿no? A ver, a ver, que a min Eurovisión polo pouco que vin, é a miña pouca es, experiencia con isto. Uh -huh. O sea, párceme unha ene, especie de ONG que recolecta xente excéntrica e a mete aí dentro. Rollo como unha especie de escaparate de friquismo e que se se sabe, se lanza <coughs> para que o vexa todo ese público, todas esas masas. E me parece un rollo goctalen Que a xente levar aí grupos excéntricos Para reírse deles E eh, con estas palabras <susurra> Silencio, o sea, non é pero... non é música, o tempo. Sea, eso non. A ver, se no poideran entrar de... un de... <coughs> portarro un de... porque, porque de... sei, sí, cousas semes, lle das un euro para recollida de gatitos, que é máis música ou espectáculo? Que que que? As túas te... cousas, pero eu creo que no mundo musical todo conta. Kiss é unha gran banda non só polos seus temas, senón polo espectáculo que fan en cada eh, un concerto. Un mo... ojito con que dis con Kiss, si que son para os maiores. Por eso que digo Keys, que Kiss non é só música, eh, ¿tú se non se pinta se non tivera toda esa escenografía montada a e toda esa vestimenta estaría onde? Non. Non. ¿Por qué? Porque, porque chama atención. Eh, bueno, esto hay que decir, estamos rogando tempo da sección de Miguel, eh. Isto Sí, eh, <laughs> o desconto. No, pero des o desconto da miña, non pasa vale, nada, vale. non pasa nada. Si sí, a miña non, é problema. O... Vale, pero si sí, a ver, non si. Sí. Eh, a ver, é eh, todo espectáculo. Elordi unha das cousas que moló muitísimo podes é que, que creo que, que como despois Está todo guionizado, como Risto Mejide en Got Talent que lo tiene, sabes? No, no, a ver, non creo, pero é certo que, por exemplo, o de Lordi cando foi a Eurovisión había un espectáculo visual onde o cantante e saía un as que se movían soas, era todo un espectáculo, pero que isto forma parte tamén ao final, mm. non? Imaginas ti ir a un concerto donde o artista este sentado cantando e ti disfrutes o que a súa voz. No. Sí, sí, sí. correcto, vale, tamén, xa está. No, no. <laughs> a ver, que hai puntos, imagínate logo traer a aí cuns caimáns ou cuns tiburóns ou algo así, unhas quenllas Creo, creo que despois de Delordi prohibiron meter cousas así. Atrezo tres sí, o Que se mova, eh, que hace a luces, eh, cosas así. ¿Pero porque, porque es un peligro para los tramochistas. ¿sí? <laughs> que le caiga encima no, eh. yo creo que era más por eso, de que, bueno, querían centrarse más en la música que al final. Bueno, eh, como así, decía esa. Mies van der Rohe, Less is More. <risa> <risa> Menos de más, es verdad. Entonces, con, Continuamos, eh, Meque Meques, y ahora sí, íbamos con Miguel. Pues... O se traído un tema... Eh, interesante... Bueno, igual no. Esta <laughs> Pero que eh, que fale de Noruega, iba, por iba, favor. Iba a cambiar, iba a cambiar a a a, a miña cabeceira. Uh -huh. De feito eu vou ter rollo en plan que cada 4 ou 5 días ainda que logo os técnicos desboa a cabeza. Se <laughs> can sí, sí. de, de cambiála cada 4 ou 5 días. Non sei por qué. Vale, vale. Pero por ter aí un un rollo movido. Eh, iba a cambiar a cabeceira e que a excusa de traer unha nova canción, que non é es, non esta mítica, que isto é unha un trozo da banda sonora de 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 Indiana Jones composta por John Williams eh, pois co rollo de cambiar a cabeceira iba a traer un, como tema principal e conductor da miña sección de hoxe eh, o tema da banda sonora no cine to, bueno, é un tema enorme e eu aquí vou, vou no dilapidar en cinco minutos ou <laughs> un pouco máis e, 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 sobre todo centrándonos no, na banda sonora e todo o que ocupa a banda sonora o sea, que non só so é música banda sonora uh -huh. os silencios tamén forman parte da banda sonora E uh -huh. o diseño de sonido, o ruido, todo o que teña que ver Todos... A propia melodía Vai, que englobas todo, <coughs> claro, todo o sonido dunha película Non só so a música, entonces non sei Vos que entendedes por banda sonora, aparte do que xa dixen Eu eh? sí, son superfan super fan, eu escuito banda sonora só so Si, sí, eres dos que... Si, eu sí. sí. sí, sí, tamén E eh, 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 ademais, cando... Ou entón, vais des, va ir sobrados no show ah, que traigo hoxe Eu só direi como datos interesantes Que se te fillas moitas veces nas bandas sonoras Contan xas historias das pelis Uhum -huh. É dicir, que moitas veces, por exemplo, en series, como Xogo de Tronos e así, a propia banda sonora xa che mostra, según as melodías que representan os actores e actrices, o que vai pasar. Eh... Non, ah, pero iso te facilita, pero... A ah, metas que ser moi listo, é eh, verdad, eh? non o pillo. A ver, e, que logo xa, obviamente, hai compositores que xa engloban, mola, non sei, eu, por lo menos, tampouco son un experto uh -huh. aquí neste mundo, pero que sei, por exemplo, a composición dos Señores dos Anillos que xogan con moito con escala uh -huh. con menores ou con diferentes a mesma melodía principal pero engloba diferentes escenas pero todo forma parte dunha armonía musical uh -huh. non é unha peza uh -huh. independiente cada sección uh -huh. de partes claro. a mí o que, un... que me molas das bandas sonoras é que cada personaxe moitas veces tenga a súa propia melodía uh -huh. é que a meten nas escenas e moitas veces o personaxe ainda non saiu uh -huh. pero empeza a sair a súa melodía e xa sabes que ese personaxe inconscientemente está na escena claro, esas son as bandas sonoras que están ben as que están totalmente uh -huh. metidas dentro cal nos de vas la... traer ti logo son as que bueno a maior parte das que vou traer son ah, vale, bandas vale, vale, sonoras vale, vale, conocidas vale, vale coñecidas, icónicas e que están moi ben. E as bandas sonoras, eu que dices vos, as, as boas bandas sonoras non son as que están aí machacando todo o tempo, que a ruido e tal, non sei que. Ainda se falaba da de Doom, que era super extridente, non sei que. Hai xente que non molou moito, por exemplo. A min, uh -huh. a min sen máis. <laughs> Pero eu que dixi, hai, hai bandas sonoras que están tan ben feitas, tan ben pensadas, que incluso cada persona se ten a súa música, ou incluso moitas veces xa hai con, complicadísimo separar eh, o que as imaxes da música, ¿no? ou as imaxes do, de todo o que teñen detrás. Ou incluso unha música nos leva unhas imaxes por culpa de todo o que hai establecido xa de antes. Entón, se as bandas sonoras, quero facer un xogo con vos, como a, doito traer Uy, xogo. nesta sección de cine. Uh -huh. mm. Eh, sí, un show, tranquilo, Xubi. Tranquilo no, no. que. Él nunca he traído show, Jope. Joder, pues. Pero porque estás vos ahí para. O sea, o sea, claro, es ya. verdad, tenemos muchos shows eh. Xavi, o sea, Chubby trae Dale, hay mejor acabar con esta farsa. Sí, a ver, eh, Xavi, eres Xavi. <laughs> Quiero que es, el programa número 4 hay que acabar con esta farsa. Es que si hayas el programa 1, te llamamos Xavi Desde el punto 7. Sí, sí Juan otro momento. día te llamó Xavi Sí, dicho Xavi Pero eso es detrás de las cámaras. No, no, no. no, no. Claro, pero no en este programa. En su programa. O dicho no somos Ames, tío. Nada, para la próxima viene con una máscara. Hay que en un plato de radio. Eh, pues así, sí. de incógnito. Pero por yo con vida. distorsionador de voz también. Pero... <laughs> también Bueno, eh, yo creo que hay que acabar con que esta... Sí, sí, sí. No, pero ya? una pregunta... Sí, dime. ¿De qué opinar? Porque la banda sonora es lo ve hay, pero por ejemplo... Por ejemplo, de Guardianes de la Galaxia, meter un montón de cancións nostálxicas dos 80 que son míticas, pero ah, sí, meter unha sí. playlist. Claro, eso é es, playlist. Eso es otro tipo de banda sonora. que opinades desas bandas? Bueno, Tarantino, Tarantino, Tarantino fai moito, ¿no? O Tarantino fai moito, menos, sí. menos men men nas, na última, na mm. pero la que fixo con Ennio Morricone, creo que a de Los Ollos dos Ocho, esa, mm. esa no. Pero nas doutras, sempre, de feito, logo sacaron un montón de discos que era da playlist de, de claro, de, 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 Tarantino. De feito eu teño algún deles. <laughs> eh, que opinades deso? no? A, a as bandas sonoras que se basan en unha playlist de canciones Home, depende da pasta que teñas. Encontrar que eu... Con uh, compoña Ou te entra esta canción De Buah, este me transmite Este tipo de situación É que están moi incluídas E outras parece que, está que están Que real... están metidas con un calzador Aí sí, moi forzado Esas son perigosas Ti que opinas, Carlos De ese tema? Eh, están mellor as outras, jolín As que son as curradas, originais curradas. Que se compoñen para... Claro A ver, que está moi ben Moitas veces Cando coñen recursos Incluso as sí. propias bandas originais Que, mm. por exemplo eh, O compositor este mítico Que tocou un mecano Ah, Hans Zimmer O Zimmer o utiliza ah, sí, moitas sí. veces as súas propias eh, partituras anteriores Por exemplo, Piratas do Caribe, creo que... Del, sí, si volve a facer Colla a mesma partitura, pero cambia as velocidades as notas Ou cambia algúnas notas E fai outra... Sí, eso tamén foi como... El, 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 el creo mítico, que el mítico Nananan, nanan, nanan, este mítico uh -huh. de Star Wars Ah, John Williams Nanana... Sí. No. Nana. Na, hay un na. no, ese no, hay un como un, un sonido mítico que es de James Newton Howard que o foi reciclando, es como un leitmotiv realmente, uh -huh. claro. Yo foi reciclando por moitas composicións que el tiño iba incluindo por aí como, como firmas. Sí, é unha firma. Sí, bueno, en nada, entonces os traigo un xogo no que os vou poñer eh, bandas sonoras, os vou poñer unhas bandas sonoras así durante uh -huh. 20-30 segundos e nada, metete que adivinar quen é o compositor e de que película se trata. Solo esas dúas cousas. Vale, vale. Non vou complicar moito, Para Vale, compositor, vale. non vou acertar. Si, sí, que son coñecidas. Películas e y... ainda bueno. Estaba pensando en traer a Zimmer, pero dije, no, porque xa había vale. un fanático de Zimmer e y... si sí, <laughs> Mi que vi un Interstellar no cine, o primeiro que fun a ir a casa e descargarme a banda sonora. Si, sí, sí, Torrent Torrento, sí, sei, o admito, Ni o admito, pero porque gracias a España ¿sí? e eh, con seu sistema pues, de Pois, pues, de... estuve a punto. Non vou poñer máis polémica. Estive a punto de traer algo de Zimmer, pero non Non, non eh, pois pues eso, son cinco e uh -huh. a ver, a ver. A ver Si me has acertado todas y Como esta vez... evangelis, también cuidado. ¿eh? Cuidado, cuidado, ah, que hay. cuidado que hay. Vamos que a primera. ¿Qué, ¿Qué pasa? A ver, es fácil. Tía, sabes, esto sí. no. Digo. Que, que, si te equivocas, cuidado. Que, vale. que... El odisea. Está quitando, eh. ¿Cómo? El odisea. No es parte, ¿no? No, no, no. no. Es... Uh, pitido, ¿eh? No, ¿qué dices? ¿Qué dices? Las notas claves me llegaban A la playa. Tranquilo, tranquilo. No, es un anuncio de Apple. de mítico escena de la playa. ya va y me encaminado. mítico escena de la playa. Sí. No es un comercial, no es un comercial, ¿eh? No es un comercial, no es un comercial. ¿Por dónde vos le va esto? É unha peli dos, uh, unha escena de vigilantes de da praia, pero nun momento moi emotivo. Pero o recoñecedes? O sea, sí, sí, non, sí, é algo. Sí, sí. Inda que non re recoñecedes a peli ou, mira, xa Xavi levou unha imaxe dunha praia, e seguro que se te digo, xente correndo, entrenando nunha praia. Ah, é playa... é a da a da muller que entra nos super estes de máximos do Exército Americano. Non. Quem é o compositor? A ver, vamos por partes. John Williams. <laughs> Tío, era o no, coña. Sí, sí, sí joder, eu, pensei que, eu pensei que aquí si sí que non... O maestro Reverendo. Eu pensei que aquí non no, os no no iba a sentir humillados, que por fin iba a traer algo que, era, que, va, va, que, que a ibas ver, a, uh, a reconhecer. No, no en... Eh. No, programa anterior acertamos casi todo, eh. Bueno, pero o programa anterior era... no, pero era que eu digo de saber a canción, sí, a tarareas, pero logo non me xa é eh, máis... No, non me da película e do compositor, non o me da... do track, da canción. Hombre, no, pero... non, joder. Eso no, pero... Pues esto será... ¿Esto que es? A ver. No, eh, no, es que me voy a un mítico de frente a frente ¿eh? e ir andando, pero que no Venga, se me como rápido, una con... si no, pista oligo. más. Uf, si no se alarga, si te tengo que dar 40 pistas por cada... ¿Qué? Son vale, cinco, Bueno, eh. A ver, yo pido papas. Comodín de... No hay comodín. Pides papas, ti también pides papas. A ver, esto está al amanecer. Venga. Eh, Vangelis, el compositor. Maldita sea. Esto es Vangelis y es eh, Carros de Fuego. Ch Charlie's of Fire, unha película de sí, ¿no? calde, pero Una película ¿no? de 1981. É Evangelis, é certo. Son estos sí, oh, vale. tío, mira yes. que te erros me antes de Evangelis e eh, non me traspe esa primeira. A máis está fixo xunto cada vez Runner, máis ou menos no mesmo no mesmo período. Vale, pois pues nada. Nada, nada. nada. fallísimo, U, eh? Nada, de Pixar, todo. A ver si esta, a ver si a segunda eh, vades mellor e vale. te eh, reconducides isto, por favor. Va, vale. vella. little fijo. Sí, esto el el va a viene el ratoncito Pérez Joder, vale. A ver, a ver, ¿eh? Sí, sí. ¿Por... Spielberg. Sí, Spielberg es el director, de peli Sí, es shark. Sí, <risa> charnado. <risa> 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 charnado. Charnado, Vale, cinema. vale, Stefan. <coughs> Venga, pero es que. La tío de me la tió, digo. Joda esos dos. Sa -sa -sa Sabes que os estáis estado os los dos. Cuchicheamos ¿sí? un poco. Sí, a mí en este director me hacía <susurra> mucha gracia porque para mí Decativo era como lo único que había. Ya, yeah, es verdad. Y e luego que sacaron sets de Lego, también edición de, de Spielberg. Mm. Ay, que es verdad. Que acaban ahí como. Pero estaban un poco ido con la de Jurassic Park, ¿no? Sí, Estas o cosas. Spider-Man. También donde tenían escenas, no sé si tenían algo que ver, pero sí, tenía un macaquito de Steven Spielberg en Lego. Spielberg uh -huh. venga por él, si quieres verlo llamamos Venga, vamos a acelerar esto. Vale, Pero vale. Luego, pues tú eh, sabes de que ocupo eh, medio eh, programa. E.T. Eh. Eh, muy bien, E.T. ¿Eh, ¿Y yo compositor? Pues John Williams, no. Sí, el mítico compositor de Spielberg, yo casi todas con él. <coughs> Están plenamente unidos uno a otro. Son, sí, <coughs> son, <si>, a meses. <coughs> Artísticamente hablando. <coughs> <coughs> viven se da un golpe uno, recibe otro. Viven, no, viven eh. un adosado, además. <coughs> ah, no, ni idea dónde. Viene. No ya <coughs> tanto. Vale, vamos con otro, ¿no? Sí, en ¿no? Los vale, que... Ángeles viven. Vale, vale, Vamos con Viven un... en Los Ángeles, aquí al lado Sí, sí Ah, en Los ángeles, ¿no? ángeles, aquí joder, Sí, sí. al lado Al de gasolineras, sí. sí Es verdad, tío <laughs> ¿Dónde para de Parobus ahí sus estudios montados Vale, vamos a la tercera Vale, vale Va de una... Una sí, una, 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 una no, ¿eh? Vale, vale te vale. quedan varias, ¿eh? Oh, de Toilette no, eh, Oh, de Toilette La nueva fragancia <laughs> Sí, es de... Es la música... Mítico del ¿no? en... De de Frisianet Sí, no, Frisianet de Toilette iso que era rodado en Murcia ou en Andalucía, foi oh, xavi, non. O Xavi vai Madrid. Moi ben encaminado, Xavi. Si, ese de ah, Caler, pero Almería, ah, Almería. É verdade. Wow, era, este é original. Si. Sí. Era así, boísime. Boísima eh? de que. Non, non, no sabía que era así. Eu pensei, escuitei na como máis... Porque ven agora o cambio. Ah, vale. Porque vale. o cambio irrecoñecible ven agora. Vale, vale. Se, se estamos pensando mesmo. Igual estás? Sí, yo creo que sí. ¿sueñes? Este está compuesto por Metallica. Es eh, o sea, un <laughs> tema Forgive. No, pero, pero un dato muy importante: Que Metallica suele abrir. o sus sea, concertos como esta? Sí, campeón. a fans de Opening. Me quiero no quitar el Hero Metallica. ¿Qué es esto? A ver, no, no sé decir a Peli. ¿A Peli? No, no lo sabes. sabes. No, no me sabe. Vale. Pero igual sabe, sabe a Peli. Tí, hay, sabes. Tres, oh, hay, okay. tres, hay tres camándulas ahí. O Son sea, como no los tres. Sí Hubo Ego malo Ego <laughs> feo feo no feo <laughs> non son eh. ¿Qué? Yo prefiero ser lo malo Pues me pido pedido feo Por este corte de pelo Sí, <laughs> sí. Vale, ser sí, feo, vale lo malo De Chamecillo Es cuando no? Es que si miran los ojos ¿No? Se van cambiando un plano de miradas Esa es la peli eh, Es que en muchas películas Utilizan se ese O sea, Sergio Leone, El director de del bueno feio e do malo, da muerte tenía uh -huh. un precio estas. Estou disendo os títulos en, en castelán porque estou uh entrevistados -huh. en castelán. <laughs> sí que ten moitos moitos duelos finais míticos, Clint Eastwood en todas as uh -huh. series casi mítico. Eh teñen ese, es, ese teñen ese tocado. esa intensidade, <laughs> esas miradas, esses planos detalle, ¿no? <laughs> y logo esta música de Ken. No, Pero no que bueno no, pasado, no. Bueno Palmo. o que morreu o ano pasado, non Palmou, deixou nos. Sí. Ah, bueno, e ve sí. Cosa, sí. sí. Ah, no, no non está sen sintonía, entonces non no, no, sei, non sei, se, non sei, se, joder, eu só vente para darlle intriga, de chaval. Non sei, non sei dicir. Dille, dille Xavi. Vale, Eni Marricone Bueno, é ni, é ni Eminem, Morricone. Eh, em, eh Eminem, Eminem Morricone. Que <laughs> <Sí. risa> <Sí. risa> é a que máis vos Morricone. gusta de Morricone esta ou tedes te algo así? A mítica da da harpa este de... tan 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 tan. No, que non sei, sé, creo que tamén hai unha destas de, de Western mm -hmm. aí, non me acordo o nome, que tamén a tocan Mius que fan aí unha adaptación aí de... Verdad que hai moitos grupos de música que... que, ten es que... Moitas... É eh... un grande juego. Sí, Era, sí. perdón. No estou flipando con que Metallica abra con... Abra con esto. Si, sí, si, sí, si, sí, bien, sí, ¿no? sí, sí, Abre, pero casi todos, si non todos, a maioría. Abre con sí, unha sí, versión como... canción. Sí, sí, claro, claro. Sí, sí, es... Pero non a tocan eles, en plan, a de fondo aí, en plan, mm. un hey. intro e veña. Mm. Veña, vamos ca seguinte, que veña, creo que os vai, ya, ya, os vai gustar e eh. a máis eh, unha pista que vou dar antes de Poñela. Eh, nos acercamos a un periodo no que a película está ambientada. Uh. Ah, Regreso ao futuro, ah. Navidad. Ah, bo. <laughs> <laughs> si nos acercamos a nada. Vos leva a a neve. Y esta me lo vivía mitiquísima, tío. Es que también de das películas das nosa infancia. A ver, mi pobre ¿Eh? angelito non é. No, yo de Tim Burton é. Eh? Vi, empecé a ver o outro día e non me gustou e veixe a ver. Cal? A do... A de que é un esqueleto. Como es se chama esa peli? <laughs> Sí, an de Navidad Sí, correcto. Mm. Pesátelo antes do Nadal. <laughs> <laughs> que é o compositor? <laughs> en galego xa de das Que é o compositor Barton. que é mítico tamén de Tim Burton, como John Williams con Spielberg, este este compositor eh, fai todo con Tim, o sea, todas as películas de Tim Burton ou a maioría, se si non me equivoco, a Juan Pardo, oh, no. <risa> <risa> Pardines, o <laughs> Pardines. Non, no, é compositor, así que é máis verde. Ese John Brown. Igual John... Daniel Elfman. Ni Nada. de coño, ¿no? No, no, persona no, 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 que en plan de nuevos lápices Daniel Effman, tu mejor cosmético, sí. tu mejor cinta, queda muy, muy así. Ni idea. Vale. Y es esta no sé si da la por B, ven, porque. A ver, 50%. 50%, claramente. A ver, a Por ahora, primera, así que no. A Devangelis, nada, eh. Esa, así que ni. no, Bueno, vamos a ver con la última ya que decidas, decides, coach. Vale, vale. Y a decides ahí primero y no. perdona Tienes que acertarme, por lo menos, a Peli, que yo espero que sí. Vale, vale. Si matemos 50%, por lo menos ya hacemos tres. Con esta última, entonces si hacemos dos. No, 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 aquí Dale, dale, Rosmando. Vamos con la última y a ver qué pasa. Y Xavi, yo creo que ti, por lo menos. Bueno, tamén Carlos Oh ah. Dios, eu vou chorar agora mesmo É un temazo, tío Tiriririri Eu como esta pel choro Chorachos os primeiros 20 minutos <laughs> Son magia oh, pura mm, Os primeiros 20 minutos mm, contase unha vida mm, toda, Literalmente bueno, vidas, Literalmente mm, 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 Tenho un super megadato curioso Do compositor mm, Desta de mm, película Super que lle pasou algo rato, así eh. tamén E o premio é dicir pues, o superdato mega curioso ah, vale. Ah, a ver, pues a peli é Up En inglés app. Estaba pensando en la vida, es bella. No sé por qué, pero sí que es verdad. De ahora me acabas Era. de abrir los ojos y menos. Pero en serio, eh, broma. Sí, no, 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 sé veces no. que cuándo estábamos broma y cuándo estábamos? He eh, eh, dicho primero. Si me pasas de Pixar, acerto. Sí, sí. Y es verdad, ¿eh? Pero, eh, pero de que... Pixar otro día no puse nada de Pixar. No, no. De Pixar no, pero. La picha miña. Eh, pero la <laughs> picha. Pero esta que, que sí que joder, pues ahí sí que has dominó. Sí. Pero no sé qué. Pero con Pezor no sabes qué. Con no sabes. Yo confieso que no, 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 no son sé. dos que quedan mirando los créditos muy mal Por mí, pues he eh, trabajado en varios de Pixar Ni idea, mm, mm. nada, ¿no? No, aquí eh, yo no nada de Michael, Michael Yachino. Yachino, yachino, sí, para pronunciar, mola. horrible. Y este hombre, voy a dar un dato igualmente porque tengo ganamos <laughs> pues mitad Teño Tengo tres, de a de ver, cinco, cañamos, tres de cinco, tres de Todo. toda mi sección pidiendo limosna. Pero, <laughs> pero, a, a ver, acertamos a metades. Acerta, es tres. Chato, o si dato curioso deste, bueno, esta as bandas se tedes na cabeza algunha outra banda sonora de Pixar, sabedes uh -huh. que tipo de música é, eh, no? Uh -huh. Ou esta que acabamos de poñar agora. Pois pues este tipo empezou a empezou a súa carreira nas bandas sonoras facendo as bandas sonoras dun videoxogo moi famoso que empezou en 2003 e ten xa moitas cousas. De feito, agora xogas en línea un mítico xogo de xogar en línea con el. Es sí, algo de, sí. de. disparos. ¿O Contra de, Strike? No, Call of Duty. Ah, ¿sí? Sí, el compositor Ande. de los dos primeros Call of Duty. Empezó oh, ahí, a, a, a trabajar en eso, en shows de. estas no, cosas esta mm -hmm. música no tienen nada que ver. Pues como de cambio, ¿eh? No, igual siempre fue así. Lo que pasa o sea, Núñez no y para, para cañar. Claro, claro. ahora hay que comer. <laughs> así. Bueno, eh, pues moi ben. Bastante ben, bastante ben. Eu estou aprendendo moito na tua sección. Si, sí, outra cousa non. Exacto, sea, tu na tua sección, o programa xa non sei, pero na no sección. Non allá... sei se queredes reivindicar algún compositor, porque hai un montón de compositores boísimos eh, mm. que non se tocaron aquí. Eh, se, nomes... me ocurre, se me ocorre, se me ocorre por exemplo da o, da peli esta a rede social de eh, David Fincher, é eh, Arctic Rose e David Fincher, y, y... ese non é amigo teu. Tren Regno. Si, sí, e eh, pois pues, eu tamén compostor, son un es que fan unha música así máis electrónica, máis Vive comigo no Dosado Osado. Sí, si, ese, no Dos no <laughs> Osado, no Dos Ángeles. No sabes. Eh, ese famoso Dosado, Dos Ángeles. Eso non no sais se queres reivindicar algo máis. Eh, pensé que en meter alguna de Miyazaki ou algo así, non sei sé, porque tamén teñe no. moita aportación sonora. Claro, pero si, sí, pero é un, pero os especifico... compostores, os compostores de Miyazaki aquí a, ah, bueno, son, a maior parte deles son, son xaponeses e non creo que os adivinaras de coño. <laughs> no, no, no. <laughs> o sea, non, non, non. non tiña moito sentido que o trouxera. Eh, nada, e como e para facer un pouco de patria e barrer hacia a nosa terra... É que non facetes ninguna galega. Que tampouco é para No, é pa no, no, eh, que non traio pero... para poñer, pero para facer un pouco de patria vou... Quero reivindicar a figura de Sergio Moure, que é un compositor bastante coñecido aquí de, de, Galicia, que fixo manda sonoras, te tipo tema nominado a Goya e é un dos compositores máis recoñecidos de Galicia, e fixo, non sei se coñecedes secuestrados, El Cuerpo e inconscientes de 2004, creo que foi a que recopa pola que recibiu a nominación a Goya. Fai películas así thrillers, fai ambas sonoras é eh? un tipo da Coruña. Hmm. Aí de Monte Alto no, non sei sé si se é de Monte Alto, sou sei es que da Coruña. <risa> <risa> por <risa> <visita> <risa> bogazona, ¿no? eh, lanzarse á piscina y, eh. sí, sí. <laughs> triple. Nada, no, é por tres es que nunca si eh, sí que pensei outro día reflexionando, dicen, joder, non, non fai nada de, de, audiovisual galego, é eh, verdade. Uh -huh. Catro programas e non dixen ni un ningún solo nome, pois pues, bueno, pois pues, aproveitando que estamos falando de bandas sonoras, pois pues, Sergio Moure, un compositor dos máis coñecidos de aquí de Galicia. E eh, nada máis, eh, pecho pues, aquí, pecho aquí Pois porque... Pues, moi entretida a tua sección como a todas as semanas eu, eu creo que a xente está aprendendo moito ¿eh? Un pouco inflada demais, quizá Sí, no, bueno, chavales. Estás comiendo muy tu programa, hay que decirlo. Sí, eso sí. Pero, pero, pero bueno, no está es malo se, Está siendo entretida. Sí, joder. Eh, tipo, dinámico. Que, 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 que aprietas, pero también mm, sueltas. Eh, claro, eso Aprieta, pero no afoga. Claro, ahí está. Vale, pues nada, de pecho, pecho. Pues, pues seguimos, a... seguimos de, de meque, meque, meque. Estamos eh, Seguimos con Chubby. Uh, dentro eu estou esperando que algún día me digas, mm, solo podo bailar eu. Estás como yo, <laughs> es que, eu, en plan, eu, eh, que eu iba a reivindicar que, <laughs> que, que as nos nosas cabeceiras tiveran unha performance. E que te levantes, valles, sí, Claro. Eh, e logo me volve a sentar, eh, no logo me logo posto. A sentar. Sí, por que no? Claro, porque no, eh, o público que nos está vendo, eh No, pero pero os outros eh lles contamos. Pero é claro. unha ceremonia como LeBron James, sabes, 9... cando Mueve... polvo aí e lanza aí sí. no escenario, aí antes de entrar a xogar. Sí, sí. O ¿Qué? mítico fazera... wow, de facer, de facer a cruz, mítico cando entraban aos xogadores do de fútbol. Uh -huh. Esa reverencia, é es dicir, a religión, o cristianismo conecta co fútbol e... Eh. Mm. Unha bendición de, por favor, Acabas culpa de, de Maradona Acabas de enganchar milagrosamente o teu programa ou o tu, a tua sección ou é... Eh... Non, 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 ah, para vale. nada, ainda teño que desviala máis, Se, si, si quixera vale, chegar vale. aquí ao punto final Vale, pois pues vamos... Sepa, bo, rato, eh. <laughs> vamos a dar un volandazo agora <laughs> Sabedes moi ben de que vou a este míticas tendas de segunda man e todas estas cousas de compraventa totalmente sí Estás son muy fan de muy ahora ando comprando DVDs con sí, sí. Pues, en sí, procento sí. entonces sigo buscando pero claro como voy cada x veces pues empezó a ver más novedades uh -huh. empecé a ver en varias tiendas solamente Santiago de momento mira que a veces siempre que pongo un sitio pues normalmente me gusta ver ese tipo de tiendas de ah, artículos o un anticuario mítica palabra anticuario como humor. Pero a topar hai... Acuario eh, hai tamén son claro. acuario Mira que pista de xuvía En plan, é eh, acuario Oh Un antiguo evento oh. Un antiguo oh. Que é onde hai pe peixes bellos Que están para <laughs> xa Dios Siguellei, <laughs> siguellei Bueno, pois mira que hai un montón de artigos Pero cheguei a uns Que vin uns precios desorbitados E non sei por qué logo empecé a investigar De que volveron outra vez uh -huh. E son os tamagotchis Uh -huh. Uy, es verdad, es verdad. Estamos tamagotchis, no los tamagotchis, pero si no solamente los tamagotchis, sino los dispositivos electrónicos. que empezamos a utilizar No o so mellor en 2000 2000, 2000, 2000 eh, En 2000, non no, secas, no me, 2000. me vou alargar, No, no antes hai ah, pesetas. Cando pensaban que todo se iba en pesetas. que todos os aparatos electrónicos iban a caer, iba a reventar todo, e que iba a haber unha sí. crisis da hostia. Eh, eh, o o efecto, agor, efecto, eh, o, efecto 2000, eso daba tres programas. Como agora, es que parece que hai outro efecto. O do apagón ese. Si, sí, o do apagón. Que, que como no vai o apagón? Es... Eu non vingan a apagar. De, nada. Momento, de, nada. de eh... momento non se apagou nada. Empezaches a montar o búnker. E che empecé a facer un un zulu, un zulu, con a zapatos. Sí, e xa comprei como salsa, salsa de tomate, que é o que recomendan os preppers. Latas de atún, latas de atún, importantísimo, por evitar que caduquarse. Pilas, pilas. Nunca vos esquedades das pilas. Sera dois Pero se ten moita calor, as pilas derretense, así que ten cuidado que moite te fastidian os cacharros electrónicos. No, no, están ben. Sí, me, o sea, ah, son vale. prepper. Ojo. eso es que prepper. como un plan lei de vida. Claro. Estos míticos programas de caza tesouros, así que mm. o de re reconstruir pero cosas, o si, o a, Organizan quedadas, eu eh, por, por internet outro día si buceando, pola tic web. O buceando por aí. non tan deep web, sabes? Non non tan non sí, tan fosadas Mariana, o, o, fosa, o, o Gmail é un deep web, <coughs> pero sí, bueno, pois que, pero incluso en España, Non é cousa locura, non locura americana, non, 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 si, si, de que organizaban quedadas, lin así, unha quedada que organizaban para irse por ali a... É es que fan. A Nava ali aos montes. Claro, prepararse. Ah, unha semana ali, entre seis, e eh, combinando, pois pues teño experiencia en facer isto, ah, pois pues eu sei facer explosivos, ah, pois pues podemos utilizarlos para reventar, tal e facer un baile. Que dadas no iban, sabes, que dos, sabe? ah, pois pues eu sei, non sei, sei fabricar isto tal, pois pues te enseño como se fai, non sei. E se pasan unha semana, quedan unha semana ali nas montañas, aislados <coughs> e eh, é intercambiar coñecementos de para poñerse en situacións límites, claro. Ah, moi ben. Estive eh, a punto de apuntarme, pero. Sabes si, va, si van un Galicia por aquí? Que vaya, ah, bueno. a, a pena Terbinca, sí, a, pues, a ver eh, las Podemos ir, eh? Vale, vale. Eu... Si, sí, podemos facer un programa ali E tamén Intentamos ver aí entrevistamos a xente En plan Que nos podes aportar para sobrevivir Podemos facer un a report A todo red, Meternos aí nun una, fazer unha incursión dentro de, un, de célula preparacionista, de infiltrarnos aí e <laughs> ver que pasa, ¿no? Pero pero sí, sí, eu vexo, eu vexo ben, eh. Vale, pois pues xa está, queda aí, Bueno, queda apuntado para outro programa, os oh, programas oh, eh me a sección ir ao de... Sí, sí, é que un non quere roubarche, pero, pero... estedes aí. Sempre o facemos, eh. No, a ver, isto a miña sección non en plan, miña sección, isto é nosa sección, eh, <coughs> dicir, aínda que fale eu como voz protagonista que é unha cuestión de participar todo o mundo. É o único que fago sí, aquí é máis ben dar idea Eh, vos me contáis eh, un poco sus un experiencias eh, una miña indignación del mundo mm. pero es sí, así sí. todos los días eh, es decir no necesito estar en un programa de radio para estar indignado mm. eso es verdad oh. eso es verdad oh. pero dale, oh, quería hablar todo sí. te... de, reconducéis, ¿de, reconducéis? ¿De, dónde de Métete en autopista ¿Dónde vamos a Pagochi de, y... <laughs> de que tama y gochi <laughs> go, <-chi. ríe> go <-chi. ríe> Pero que decías no, dos prezos Que están altísimos supoño, Que si, sí, claro. por cem pavos De segunda man mia, os, dispositivos, os, os dispositivos digitales Son máis caros Son tan caros como os Bionicles estes do outro día É es que o todo Somente topo cousas que me, As cousas que me molan son caras Parece que é así Eu non podemos mm, Un llavero, un pin de, de peregrín Costado ningún euro, pero <laughs> As cousas que me molan son, dou fé As cousas que che molan son caras Porque hai algúnas que me molan demasiado hay o... Cosas... Sí, sí. Pero, no sé, o entre que volven Pero que mola máis De que agora cada vez temos pantallas de móvil E o móvil é máis grande que o noso bolsillo do pantalón E buscamos uh. elementos máis pequeñajos Móviles con tapa Volverán Eu mira que pensei que esas no, cousas iban ir a menos, existe, tío, porque eh? sabes, toda a informática tende a reducirse, ¿no? Uh -huh. E en cambio dos móviles, eu pensei fai 10 anos que, que os móviles iban ir a menos, sempre, de ser patatas a ser, o sea, ser piatras e a convertirse en algo muitísimo máis pequeno, pero doume conta de, de que non, ao contrario. que uh -huh. son máis grandes Que pasa aí, Xubi? Eu penso que te queren Que te abevadas do redor É dicir, como as míticas miradas dos cabalos Sabes? eso? Uh -huh. Sí, como, o el, cual, como, así de... como, de... vestuario del cuento de la criada tamén, que as así. Hmm. Estou esperando a que nos poñan o chip ou algo así, xa sin móvil, ah. nada. O, vale. Bueno, va, sería máis cómodo. A ver, se sí. fora como Matrix, de chantar aí, xa sei taekwondo. Me aforrei aí <laughs> tres cursos de... Non no o... ese chip. <laughs> ah, pois pues, ese chip, pois pues, eu prefiro <laughs> Que chip? Trifle. El chip de Salins, prodigioso. Non, por exemplo, había, había unha proposta de que as pantallas móviles estiveran no brazo. Eh, xa non... Ah, sí, un... de chuzado sí. aquí ou algo así Que grazas a Deus non fui adianto Porque sabe xo tengo... Un... tempo eh? sí, sí, é o problema <ríe> <ríe> Pero bueno, continua cos prezos dos tamagotchis Sí, no, aí o, o que O curioso é de que se ainda Pudieras meter un SD agora ou algo así pues, Para interactuar, pero que ao final Non sei sé si tive despós, pero eu tive un en casa Bueno, con, tive a miña irmá Ainda me acordo sí. cando facían, e máis o conseguimos Porque en área central Paciente que no coñece un centro comercial aquí en Santiago. E había míticas conferencias que mm -hmm. te parecía que te iban a explicar una estafa piramidal y e te regalaban algo así. o sí. si te abonabas o cogías con una enciclopedia y e te, te regalaban un tapagotchi. O, sí. o potas. pero al final. Es verdad, era gente cativa. ¿sabes? Que fui de esas charlas. Que está en la cárcel toda sí. esa gente. <laughs> no, <conseguen> porque seno... <laughs> Es verdad. Pero que era muy mafioso todo. Plan, sí, te, sí. Le vamos a una nave, en plan, a un local. sen número que está a mandereita de subir as escaleiras aí eh, tiña que comerte unha hora unhas diapositivas en PowerPoint primeira edición uh -huh. porque non sei se en un PowerPoint unha de estas míticas diapositivas de poñero folio e eh, facía un reflejo de espello e eh. bueno Eh, te, eu con, conseguí así mi irmá de, de comerse unha mierda así e eh, regalaran Entonces, tamén eran en la careiros eh, que o millor 30 50 mil 50 mil 5 mil pesetas o millor facilmente, non sei, como un cartucho de Game Boy. Hmm. Un precio de tesoro. Eh, facían así, o peor, un ruido así, un peor, pitido moi característico. me eu acordo ¿no? unha vez que hmm. sona horrible, en plan de... Hmm. Tivemos que matalo, en plan de... Non sigas con vida, Tamagotchi. Porque, Por que? Porque se mexou, Me xa os tres da empezou a pitar, eso non ven toda a casa. É verdad, mi madre. E ata entenderon a luz os, ve, os veciños do lado. Que Mira que vivíamos, vivíamos en Galicia, non? No, xa no, mancha, policía, desalocho. Delicativo. Bótante de abaixo. Pero pi, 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 todo o rato, así. Era, non sei, sé, como fora un, anti un alarma de incendios. Sí, sí. Eh, porque non lle limpache, sempre un <coughs> se mexou en riba se puxe a chorar. Hmm. E toda a casa foi ese día. E das poucas noites así de cativo, que me acordo de, boa, estar desvelado por culpa de... Entón, agora... ¿Para qué? No, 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 el, es, el que tienes que decir, es que eso es un un que tienes que cuidar, o sea, que eso o sea, era un choguete que tenías que estar pendiente de él, ¿no? Hmm. Hombre, pero que... Vale, no todo el mundo sabe... Claro, pero no, hay ¿eh? gente que ainda no, no, no conoce bueno, sabe <coughs> ese tamagotchi. Pero, vale. no sé si os lembrado de un tamagotchi digital que hubo, que arrasó durante mucho tiempo, estuvo en las apps más descargadas, que era el POU, y era sí. un tamagotchi. Francamente, sí. Era un tamagotchi. Había que darle de comer, limpálo, entretelo... Pois pues sí, o, o tamagotchi o pou, pero en formato físico. Eh, Pero sí, sí. E eh, como... Eh, ainda... Non sé, porque, por exemplo, tamén tivemos o Pokémon Mini. Era eh, un Pokémon Pikachu, perdón. Uh -huh. Era como un tamagotchi, claro, con ese mundo de tamagotchis, pois pues empezaron tamén a facer tanto Pokémon como a... Digimon, pois... Pues, cacharros, así, en plan... Ah, tengo el, biche, el bichejo aquí... eh, e a coidalo así, pero tiña o, o cuenta pasos. Que iso era divertido. De cada que vez que pase, andabas... Que, que pasaba? E acumulabas puntos para xogar a, a, máquina come cartos, que tiña unha pequeñaja así de... Que dís? Sí, conseguías con plan ítens ou caralladitas así. <coughs> a mí por lo menos era divertido, en plan, vou andar, pero bueno, facíamos mítico de agitalo así, tiqui, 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 para conseguir os, os pasos. Entón era como puntos infinitos. Pero ese tipo de detalles de... Iso sí que era un paso de interacción, del de factor de moverse, de non estar pegado a pantalla, seno darlle unha actividade como a uh -huh. Nintendo Wii, por exemplo que cambiou o concepto de todas as outras competencias de mellores gráficos, mellores sonidos mellores accesibilidades mentira, chegou aí a Nintendo Wii porque xo que todo mundo tan feliz e tan xupillea e que quero chegar con todo isto de Tamagotchi pois que me parece moi caro Sí <laughs> eu creo que a indignación é, sempre é ah, es, que está volvendo. Sí, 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 o sea, indignación de Xavier. Trae algo algo de 20 anos, no clásico e que, que antes valía 10 euros e agora vale de repente 200 e botar merda. Sí, eu creo que podemos es hacer temporal. un crowdfunding para Xavi basicamente para pagar as súas chorradas <laughs> e que el viva mesmo. No, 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 que é un problema, eh, mima, eh. Xa te contarei un pedido que fixo unha vez, eh. Tiven que falar con DHL, contanos, contanos. No, no, que mellor me nos escoitas, eh, chaval. Bueno, pues, a ver, pues sí. Por pues unha plataforma de compraventa comprei un vídeo xogo. <laughs> e se me chegou e me e tivo que me enviou un vídeo en plan de análisis do xogo en plan acántulo e así. E todo ben. Que pasou, me troxo dende dende Holanda. Eh, uh -huh. e... logo chegou me outro día a casa. Bueno, tive que recoller unha oficina destas. Eh, chegou, abro e todo descacharrado, todo destrozado. Vos e... ensinaría fotos, pero bueno. Eh, como se fora aplastado o disco, intacto. Pero o cacharro, entón falei con el E quería dicirle de, Se podía poñer unha queixa na empresa Por mandar así, e o tío se me empezaba a rebotar De mala maneira, mm. de... De, a ver, de, no, a mí non me venas con estes cuentos Que non te vou a devolver o diñeiro En plan, me cago en dios pero mm. Que ao final me preocupa máis por, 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 seu ben sabe Que igualmente eu podo poñer unha valoración Para decir, atrás deste de señor deste de señor, que é es un estafador Mm. Eh, o único que diría somente comprensión. Mm. O que recibín... Esa foi a, o único ah, que recibí... Foi a tua peor experiencia de compra <laughs> sí. On online. Sí. sí. sempre tive moi boa sorte en ese aspecto. Nunca tive un plan te de... cousa así chunga. Eh, de que me tangaran ou algo. Algo así. Ha. O peor que tiveras, o roce máis forte en, en temas de compra online. Eu creo que non, eh? No, nada, no, todo nunca, correcto. nunca. Pero porque, pero porque pero confiado también. O... Que sois mercar. Por... Eh, cacharros necesitáis. ¿Tamagotchi? Sí no, no, es no, no, son carísimos. A ver, voy a poner en Tamagotchi. Voy a poner Tamagotchi en Amazon a ver qué pasa. Daye. Pues que va a ser carísimo. Sobre pero el... Amazon será la primera serie, <coughs> no sean de segunda mano. <coughs> y esto es que buscar en otras listas de compraventa. Mil anuncios. Eh... O así. Bueno. En Wallapop. Hmm. Busca el dispositivo digital de Digimon, porque esos también son bastante. Uy, Son bastante careiros, eh. non sei que, non tiña nada especial, tampouco facían a mesma función. Como era, como era canción de Digimon, a de apertura. Que o mundo cambiou. Eh, por exemplo, as cousas que agora están saindo agora que non son careiras, sabes, son caras ou mellor, pero non son tanto. Está las gardando pensando como ir nun futuro che van a volver a gustar. Teño xente que fai cousas así, eh. Ti non é así. No. Ti, ti despois vais a comprar esa xente... Eu vou comprarlo cando son tanto, eu compro máis tarde que vai claro, caro. ti compre esa xente que fai eso moito máis caro. Podría, pero non son moito de vender así de... Custame de frutalo pa min as cousas. Claro, claro. Pero poñer con esa... Pero te llevo por algún colega que ten sets de Lego destes de colección. Sen abrir. Sen abrir. comprar Compra dous ou tres. Porque din, estas dúas de Lego Arquitectura ou estes especiales de dos Beatles, pois... Puedes calle tajada. En plan, qué cabrón eres. Pero hmm. qué verdad, eh, Fasben. Sí, sí. Porque sí, al final sí. este mercado cada vez es más horrible. Hmm. Que volvamos a intentar hacer otro trueque. <laughs> el mejor, joder. Un poco más, es más, <laughs> más di, dinámico, así, con más cariño. Hmm. Eh, en plan, vamos tú me das este boli, a eh, no te doy nada. Sí, claro. Y eh, así funciona el trueque. Tía, ¿tú pachas algo de tamagotchis? Eh, sí, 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 sí. sí Estaba aquí mirando, Está pero. Riendo. Tamagotchi Ah, vale, vale, pensei oh, que era outra cousa <laughs> Sigo mirando de Noruega sí, eh, No, de Noruega xa o Paxo <laughs> de 1986 Co estado de Noruega No sei, sé, hai Pero o, o, prezo, o prezo podernos dicir En este... vivo, exclusiva eh, No, pero estes son o que dix Xavi Habría que mirar, mirar os, outros Estos, es, nada, esto es 13 euros, 20 Nada, o... se os vedes por aí polas tendas <coughs> Fixa de vos ben, se vale moito a pena Ou é somente exclusividade Como a maior, non se vos conta, pero a maior parte deles, polos menos que salen aquí, teñen forma de huevo. Sí é que todos tiñan. Teñen forma de ovo, o sea, como Si. Sí. Como pou. Este aí unha simbología que non me, me alcanza. O meu me cebrero me que me quero. O sea, meu cerebro non no, mi cachola. Eu non... sempre pensé que era pola man. Ah, pola para que para claro, teño, que coñan a man. Si, cando pecha a man a palma, ten esa forma. Que para facer malabares con el. Sí, un poquíño. Bueno, pues a sí, sí, bueno, mí para agarrar, sí, un poco así. Eran unas mascotas digitais e eu polo que vexo aquí se siguen se siguen facendo, o sea, e hai consumo, porque mira, aquí hai tan valoradas Claro, o sea, tengo esta, este este tanto mira, dispositivo dixital táctil. Este tiene aquí cinco estrellas tío. Venga, <laughs> <laughs> Voulle dar a comprar. No, a comprar, no, pero cinco, 70 o 70%, cinco estrellas O sea, aquí y 93 votos, joder, o sea, este, hay, hay, sí, sí, hay gente O sea, esto se comprar. consume. Vale, sí. o sea, vale. Ou ten reseñas falsas, pero si. Io se volvemos agora outra vez un pouco máis ó época paleolítica de ese tipo de 8 bit. Mira, é o sea, es mini, verdade, eh. minimal. Está un pillo xogos sí. están volvendo nese estilo. Como ese rollo retro, sí, pero Metelo mm. xa wow. en este tipo de cousas máis Exclusivas. Pues, pues... No tengo más que contar. ¿eh? Claro, miña, pues, con esto, mis aventuras de esta semana en Cas Converter. Sí, sí, es que eh, nos contas a tu vida. Sí, a toda vida. Tampoco... Mira, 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 mira. que ibas a contar aquí, otras cosas. Sí, Tengo para... aquí, aquí una reseña. Como, tengo como una propósito. reseña. de cinco, cinco estrellas y una reseña a una estrella. Bowler a, a... O sea, a, primer, a prim, Bueno, no, son cuatro estrellas, perdón. Eh, vale, para poñeros en situación, pon, revisado en México, 15 de novembro de 2019. <laughs> eh, digo o tipo, foi un regalo para a miña sobrina e gustoulle moito. Sempre se lle morre o Tamagotchi, pero esa é outra historia. <laughs> a dez persoas xa parecido útil o comentario. Ou volvemos a ver o que hai. <laughs> Pero pois pois deixamos pues, vos cos tamagotchis se queredes pois pues, iso eh, mergullarvos nun mundo do digital digital eh, dos 8 bits pois xa sabedes que en Amazon por 13 euros así tedes tamagotchis que, que poder alimentar, cuidar Eh, e eh, nada, eh íbamos falando esta semana de unha un anuncio que saiu, sí, sí. unha movida que saiu como sae todos os anos, eh todos os Nadal, todos os nadais? os Nadal, todos os Nadal, non hai un plural de Ay, de Nadal, hai un problema aí. Eh, Saturrax. que bueno, que, de que se trata? Xubida aí. Porque Porque, sí, porque claro, saiu xa no a mención saíu no anterior programa, claro, dicho, sí. temos que falar sí. destos temas, José Mota. No. José Mota quedou des ah, bueno, sí. descartadísimo porque é mellor que a sorpresa, legal. non íbamos que allí Imperativo legal. Eh, <laughs> e quedaba un tema tamén aí, que que era? Freixenet. Freixenet descartado tamén, ay, pero quedaba outro tema. Ai, O anuncio da lotería. O anuncio da lotería. O anuncio da lotería. Ai, tiñamos a intriga de saber se iba a ser un anuncio pois eh pois un pouco así egoísta de pois pues, o dinheiro para mí o, o eh, tema covid o tema covid en eh, plan ah, juntarse No, pero casa, deci deci COVID, deci eh. decidieron no llevarlo por ahí mm. al final. Mm. O sea, no, al final eh. decidimos por compartir otra vez, solidaridad. Solidaridad, pero bueno, sempre teni solidaridad. De... Sempre teño un compañente todo Eu roubo unha pedra a Sanders. Non merques ti o cupón. Merca yo a outra persoa, basicamente é iso. Sí, e eu facer unha cadena solidaria de cupóns mm. que pas dun dun a outro, se van dendo, se van levando e todo un pueblo acaba tendo e logo claro toca e uh -huh. toca todo o mundo e que eh, creo que eslogan é eh, como non hai mellor suerte que compartida, no. Sí, así, sí, correcto. ¿no? Hmm. Vale, vale, pois, pues, eh, está moi chulo visualmente, ten uns momentos de cámara e uns trucas moi moi interesantes, eh. Muy sempre verdad. se esforzan. Sí, sempre. Sempre sempre se esforzan, se esforzan eh, mesmo que curioso. <laughs> sí. No, pero pero é certo que que son eh. anuncios que tocan bastante e ademais é un tema que, a ver, o da lotería a ver, eu, por exemplo, son desas persoas que digo que non me vai tocar, pero se toca, aí se toca, eh, e ti non compraxe o décimo, e te ofreceron, ou te do lado, que si lle tocou... <susurra> pois estás un pouco, bueno... Claro, pero con nín, claro, pero o que defende este ano da sorte compartida é que, é que non habrías ese problema, sabes? Non irías a... Se si lle toca o veciño, todo mundo sabe que o ten ese veciño, todo o pueblo va a reventar a casa, a collerio, mm. o aí todo, como Como, como mm. empieza la película de Van Helsing, que llega a Drácula y a casa. <laughs> <laughs> Por pues eso mismo. <risa> <risa> Yo siempre le voy a todas las referencias. a. Sí, sí, o audiovisual. <laughs> eh, así. Pues nada, eh... A todas as meque meques que nos están escuitando e eh, recomendarlles eh, non comprar décimos. Non comprar décimos, bueno, que eh, cheguen ao, so, ao, buzón a casa. Claro, exacto, que vos manden os décimos a casa porque a, a ver, ao final hai moita xente que isto toma tamén como, bueno, os xogos de azar, eh, tanto é unha traga perra como como mm. un décimo mm. de eu, eu, de lotería de Nadal. Trouxen algo para testear rapidamente. Nos... Quedan 2 don... minutos. Jolín, tío, sempre igual. Non deixámolo para o seguinte programa. Eh, no, era para eso. O sea, un un chocolate para hacerte a, a, vale, a, rápido. a, contra, a contraproma. Rápido, que rápido, que traer rápido, otro rápido. chocolate. Ah, claro, un chocolate se fuera a mí, yo. Dátiles, decías, ah, bueno, no me boté. A ver, bueno, ah. el 75%. Viña, desenvolve, desenvolve. Es que como traes un turrón otro día. Claro, Carlos, un, como, un turrón un turrón de, epa, de, empalagosísimo. De, eh, buenísimo, el, buenísimo. El, el Mira, para la próxima a coger un, un, un turrón que venden los Freud. Eu quería facerlle e traerlle algo que, que está moi bo, eh, que ten, ten que probar. ten catro ingredientes, ten ingredientes, o que troxetes tú tiña como 40 cousas. <laughs> <laughs> Por non falar de que tiña aceite de palma e sí, movidas sí, sí. Como se este... notaba o aceite de palma, Una... moi bo, eh. moi tíde... nutritivo. Eu fogo va... aquí Trae, me invitan ta, a comer, non ta, tan mal. Este é un suchar, a máis é un suchar, é un suchar biolóxico, 85% Vamos, vamos a testear Que a xente que nos escuite tamén escuite como comemos Porque é o máis importante Comede, Eu xa o testei, evidentemente xa o tomei A de máscar comedia aí, comedia. E un mentras tanto, vou dicir... Como odio iso. É que ten catro ingredientes. Tas 30 segundos para iso. Ten catro ingredientes. Mira, pasta de cacao, manteca de cacao, azúcar de caña e extracto de vainilla. No e o que tú xestes, o, o, puto yo un de mierda, tiña 50 ingredientes. Entonces, pois, pues, deixamos coa comida na boca. No, pero de que vos parece, que vos parece? Intenso. A mí non me gusta. É es que me un chocolate este... É moi oscuro. oscuro. Hmm, sí. Eh, pero, pero está eh, rico. Este, este... Pero non é turrón, é eh, chocolate. Yeah. Tío, pero este no te mata as células como outro. Sí, posible, pero non me gusta nada. Pois pues nada, me, no que me, corpo, me, me, me Para o próximo día traigo outro outro chocolate cheo de ingredientes sí. Cancilizos. No, ahora <risa> no <risa> toco a mí, ahora <laughs> por descarte. <los> <laughs> eh, é verdade, toca a el traer comida. E eh, <laughs> eh, deixamos vos para para síntese, bueno, para o seguinte programa xa vos contaremos que, que traemos. E nada, que disfrute desta de semana eh, e vémonos en nada, nuns ah, días. Adeus.